doxe, igual que a que seguimos facendo con distintos representantes da sociedade, hoy facíamos cos sindicatos mayoritarios de clase, con a secretaria xeral de comisións, a que lle agradecemos a presencia, o secretario xeral do UGT, José Antonio, para trasladarlle a importancia da produción de leite en Galicia e as consecuencias que de non buscar solución pode ter para o futuro da Galicia interior, pero tamén polo peso económico que ten para o futuro do sector laboral da industria láctea. Estamos nunha situación que o que vimos reclamando é única e exclusivamente o cumprimento da lei, que se podan modificar os contratos para cubrir os costes de produción, non deberá ser ni siquiera necesario unha reivindicación de exixir e pedir que se cumpla a lei. Neste momento hai un incremento por distintos efectos non esperado por parte da industria como consecuencia do incremento do precio da súa marca, como consecuencia do precio da marca blanca que elabora para a distribución, como consecuencia dun crecemento sin parar desde fai 6 meses do precio da grasa, e como consecuencia do pago que a distribución lle está trasladando á industria por ese incremento de precio ao consumidor. E, sin embargo, seguimos vendo como non se lle traslada ni un solo céntimo dese incremento aos gandeiros, e o que sí se nos traslada son incrementos de costes de produción de máis de 4,5 céntimos. O que planteamos neste momento é buscar a explicar cal é o problema do que estamos facendo para presionar a determinadas industrias que cumplan a lei de cadena, que buscamos que estas industrias líderes neste cumprimento da lei xoguen un efecto dominó de se produzca un incremento do precio no conxunto das industrias lácteas, e sobre todo nos planteamos non mellorar o noso marxen de beneficios, senón trasladar a precio o que son os incrementos de coste. En ese senso, estou convencido que nesa sensibilización dos traballadores, nesa sensibilización das organizacións sindicales, pois vendrá tamén unha maior presión sobre estas industrias que están tratando de quedarse con os cartos que van destinados a cubrir os costes de produción dos gandeiros. E temos que agradecer non só a receptividade, senón a súa colaboración para que, de algún xeito, se traslade aos gandeiros un precio que lles permita, neste momento de crisis, aguantar a situación e poder cubrir costes de produción. Non podía ser de outro xeito que non aceptáramos esta invitación por parte de Unións Agrarias para manter esta xuntanza nunha problemática que, que por desgracia non é nova, que cada certo tempo se produce, e a Comisión Obreiras non lle sorprende determinadas cuestións que se poñen en riba da mesa. En primeiro lugar, o comportamento das grandes industrias, que sabemos que sempre teñen este tipo de avaricia, por decirlo así, e de non distribuir esa riqueza que se está serando nestes intres co incremento dos precios que falaba o secretario xeral de Unións Agrarias, e que evidentemente o máis xusto que se traslade a primeira parte da cadea, como son os gandeiros e as gandeiras. Despois tampouco é de xusticia que se produzan, como nos explicaba tamén o secretario xeral, esos distintos precios en distintas comunidades autónomas deste país por esas dúas grandes productoras, como aí nos falaba, como Central Leitera Asturiana e Lactalis, cando ademais aquí temos un recoñecemento á calidade o noso leite que debería de ser posta en valor. Moitas veces, por desgracia, non recoñecemos o que temos aquí na casa, e eu creo que sí debería de ser posto en valor esa calidade do leite da nosa comunidade autónoma e, polo tanto, ser pagada en consecuencia. Comisións Obreiras se vai estar o carón de Unións Agrarias e das reclamacións que neste senso están facendo, e sobre todo porque ademais é unha cuestión, unha premisa básica, como tamén decía o secretario xeral,
a lei de cadea, o sea que se temos unha norma que establece claramente as regras de xogo polas que nos debemos de regir, non é moi entendible que se estén intentando, que se estén saltando esas reglas de xogo, pero xa digo, as grandes industrias sabemos como suelen comportarse, que solo respostan cando hai unha reacción importante e si ten que haber presión para que conquerir eses precios que son xustos para que os gandeiros e as gandeiras da nosa comunidade autónoma podan ter uns beneficios axeitados para poder sobrevivir, pois haberá que trasladar esa presión e que se conten con comisións obreiras para trasladala, evidentemente. Sendo coñecedores do problema do noso rural, hai tanto tempo, unha Galicia rural que desgraciadamente esmorece e que está en serio risco de seguir esmorecendo. Son máis de 6.000 familias as que viven do leite na nosa comunidade. Desde o sindicato moitas veces falamos de, lóxicamente, é o noso leitmotiv do mantenimento do empleo. Cando falamos de 6.000 familias, pois falamos de máis de 18.000 persoas que cuidan o noso rural, que vertebran o noso territorio, que realmente o cuidan, o manteñen e están aí. E nos acordamos diles no contexto cando hai lumes, cando vemos desgracias, que están sempre a carón do conxunto da sociedade galega. Hoxe, seguramente, as familias no noso rural, as familias do leite, concretamente, pois, como non, necesitan axuda e o compromiso das organizacións sindicais. E, lóxicamente, o compromiso da UGT xa tiñen e o terán sempre. E hoxe que se fala de responsabilidade social empresarial, que as grandes empresas se enchen a boca falando de responsabilidade social empresarial, creo que o chamamento que temos que facer á industria que se queren ser socialmente responsables, o que ten que subir é os costes o que están a pagar por os precios do leite. Non podes estar pagando precios do leite por debaixo da media da Unión Europea. Non se poden estar pagando precios do leite a 0,29 céntimos o litro, cando realmente todos sabemos, todos estamos vivindo, padecendo a inflación. Está desbocada os precios da electricidade, os piensos, o gasóleo. En definitiva, todo iso que influye en que, lóxicamente, os nosos gandeiros non podían manter as súas explotacións. Se realmente non queremos que se sigan perdendo explotacións na nosa comunidade, como no último ano que se perderon máis de 380 explotacións, se queremos manter isto, as industrias teñen que pagar máis. Parece que a distribución, por o que nos comentaba o compañero Roberto, pois xa entendeu isto. A distribución está sendo solidaria con os leiteiros, pero a distribución está lle pagando máis á industria. A industria, por lo tanto, o que ten que fazer é negociar unha vez por todas novos contratos e, ao menos, que paguen os mesmos precios que se están pagando na Unión Europea, que por o que nos trasladaban os compañeros de Unións Agrarias, pois está en 38 céntimos. Parece que hai unha diferencia sustancial. Temos que ter en conta que somos un país deficitario, consumimos máis leite do que producimos, e, lóxicamente, non se entende moi ben que, sendo un país deficitario en produción de leite, deixemos esmorecer, deixemos morrer a nosas producións. Reitero, o leite, o decíamos aquí, o comentábamos aquí, cando se fala tamén de proxectos tractores, o leite ten que ser un dos proxectos tractores tamén a manter na nosa comunidade. Nese senso, creo que tanto a Administración Autonómica como a Administración Xeral do Estado ten que fazer cumprir esa lei da que falamos tanto, da que tanto nos vanagloriamos, que realmente non se podía vender a perdas como está acontecendo hoxe aos nosos gandeiros e gandeiras.